Sabes que é unha macrodespensa enerxética? Cóntocho neste novo RDG News. As centrais hidroeléctricas reversibles son como enormes pilas naturais. De feito, chámanlles xigabaterías. Compóñense de dous encoros, un superior e o outro inferior. Cando hai pouca demanda de enerxía ou picos de xeración, aproveítase ese exceso de electricidade no sistema para bombear auga do depósito de abaixo ao de arriba. Isto ocorre, por exemplo, en días con moito vento ou sol, e cando realmente fai falla, déixase baixar a auga con forza para producir enerxía limpa e inmediata. En Galicia hai plans para construir varias centrais deste tipo, cun investimento de máis de 4.200 millóns de euros. Trátase dunha aposta clave para almacenar enerxía renovable, garantir a subministración e avanzar cara a un modelo máis sostible. Son obxectivos que coinciden coa liña de acción de Recursos de Galicia. Por en valor os nosos recursos para un futuro máis verde, autónomo e seguro. Podes saber máis sobre isto consultando o noso blog entrando en www.rdga.gal.